Benvidos. Hoxe imos ir de Pontevedra a Burela, da bimilenaria cidade do Lérez á capital cantábrica do Bonito. Empezamos. Pontevedra é un topónimo case transparente. É unha ponten no Lérez que é veteran, é dicir vella, forma feminina feita sobre o común véter. Ambas formas son residuais, pois o latín vulgar prefire os diminutivos vetulus, vétula, antecedentes dos comúns vello, vella, que temos en máis de 200 topónimos. Agrovello, Fontevella, Pontevella, mentres que non chegan a 40 os compostos con vedra, vedro. Saavedra, Muiñovedro. A importancia das pontes vese ben en máis de 300 topónimos, todos femininos, ca excepción, seica, de Ponteceso. Nos textos medievais abunda Ponteveteri, pero a partir do século XIII temos xa o feminino Pontevedra. O actual Pontus Veteris non pasa de mal latín. Pontevedra é o mesmo que en Bosnia Mostar e na Bretaña en Bon, a Ponte Vella. O masculino Pontevedro é nome do país imaxinario da opereta A Viúva Alegre. Eu creo que queda todo ben falado. O arquivo documental de Burela é unha estrategia educativa. No noso centro de traballo fixemos un diagnóstico, ese diagnóstico mostrounos un déficit na expresión escrita dos nosos alumnos. E vimos que ese déficit expresivo non se lle podía achacar aos alumnos, senón que ese déficit era contextual. Unha vez que fixemos o diagnóstico, ideamos un plan para corrixilo, consistente en recoller a documentación escrita que exista en Burela, o reflexo do que é unha lingua escrita en calquera vila. Tenta recoller unha panorámica social completa. Por exemplo, desde os usos da lingua no comercio, nunha imprenta, nun cemiterio ou nunha notaría. Conseguimos compilar unha cantidade moi importante de documentos, moi superior á que esperábamos inicialmente. Todo comezou cando a profesora de lingua galega pois nos mandou recoller textos escritos en galego. Eu preguntei na casa se había algo que nos puida, que, no, que me puidera entregar a min. Foi á casa de meus avós, miña mai, e encontrou uns textos bastante antigos en galego. E buscando na casa de meus avós, pois atopei estes textos. Demos con que podía ser do seu marido, de don Secundino. Desde Abelairas mirei pro ceo, unha estreliña vin relumbrar. Mamá Pacita, salga pra fora. Mire pro ceo, aquela que tanto alumbra, pa que será? Con que abrimos a porta? Con chave. Uns animaliños de seis patas, negros e con dúas antenas. Formigas. Ves como sabes? Pontevedra está ligada á exportación dun dito galego ao castelán: Eu non creo nas meigas, pero habelas hainas. Un sevillano que veu en peregrinación a Compostela nunha cadeira de rodas decidiu despois ir velo mar. Chegando a Pontevedra, na costa de Serponzóns, perdeu o control e tivo un accidente grave. Uns días antes, tráfico puxéralle unha multa noutra costa abaixo por exceso de velocidade. E o xornal El Mundo, que seguía aquela peripecia, escribiu: "No es para creer en las brujas, pero haberlas haylas". Foi a primeira vez que en castelán se escribiu haberlas haylas. É un caso, polo tanto, de exportación do galego ao castelán. Pero cando falen en galego, dígano ben, habelas hainas, poñendo acento do N, que é o noso. Ata outra vez.